Os representantes sindicais dos bombeiros comarcais están á espera de retomar as conversas para a negociación do convenio colectivo coas administracións autonómica e provincial das que depende o Consorcio contra Incendios e de Salvamento. Veñen de solicitar unha reunión pro vindeiro 5 de setembro. Ahora mismo estamos esperando a que nos reciban, pedimos unha reunión para o 9 de agosto, non aceptaron. Dende as administracións realizaron un protocolo de como se iba a realizar a negociación do convenio, pero foi un protocolo que realizaron unilateralmente sin ter en conta a nosa opinión. Entón, intentamos que nos reuniran en agosto, dixeron que estaban de vacacións, que habría que esperar a setembro. Entonces estamos esperando ahora que chegue setembro, nas mesmas condicións, sin dar solución aínda, a que nos senten, a que nos chamen e poder sentarnos de novo con eles para poder negociar ese convenio. A súa reivindicación é moi sinxela. Tan só piden un convenio que regule a profesión adaptado ás necesidades do servizo e cunhas condicións laborais dignas e actualizadas. Tamén demandan a incorporación de máis persoal e a renovación do equipamento. Os parques naceron, no noso caso, no 2004, cunha empresa privada por medio. Houve unha subrogación fai 3 anos á administración e houve un convenio de por medio coa empresa. Que pasa? Hasta todo agora seguimos co mesmo convenio, cun convenio que foi firmado no ano 2013, que se quedou soleto, e que, bueno, por aí veñen as nosas reivindicacións, actualizar e poñer ao día esta profesión. Mentres tanto, continuarán coa folga iniciada o pasado 15 de xuño, que máis que nada ten carácter simbólico, posto que os servizos mínimos garanten a total cobertura. Os peches dos parques acontecidos nas últimas semanas deberonse a que os bombeiros deixaron de realizar horas extra voluntarias, o que dá idea da insuficiencia do persoal co que contan na actualidade. O que queremos dar a ver que non porque estemos en folga os parques pechan, senón porque deixamos simplemente de realizar horas extras voluntarias, que é co que se viña mantendo o servicio hasta agora. De non ver avances nas negociacións, non descartan novas movilizacións, como a desenvolvida en Compostela o pasado mes.